tanta calidade que fose, ainda que inicialmente sexa a fidelidade ideolóxica a que o sustente, despois poida ser atraente para ese resto de público, eso que se preocupa, que sexa tan bo como para chegarse e desde aí tamén cumprir esa, porque non, esa misión pedagóxica de estender esa ideoloxía que é coa que nace o proxecto. Non sei se nesta queren. Sí, a ver, eu estou basicamente de acordo, mas é verdade que con matiz pode ser unha opinión particular, non? Por que? Porque cabe onde está o matiz, en que estando de acordo no que ti dis, eu creo que neste momento estamos en cero, non? Entón, se conseguimos ter un medio que cubra a información de maneira veraz, que traslade a realidade social sen manipulacións, sen ocultamentos e sen deturpacións, e que ao mesmo tempo sirva para a análise e a interpretación e para trasladar a opinión nun ámbito que non é tampouco tan reducido, non nos esquezamos, non? En fin, eu creo que o ámbito das persoas que pensamos en clave de país, para non identificar con ninguna forza política en concreto, das persoas que pensamos en clave de país, que queremos, que amamos este país e que queremos que os seus dereitos sexan recoñecidos, tampouco somos unha exigua minoría, é moita xente. Entón, se cubrimos ese ámbito, eu creo que xa inicialmente xa teríamos gañado moito en relación coa situación actual. Teríamos gañado moito. É verdade que non debemos quedar aí, debemos aspirar a máis, e esa é a parte na que estou de acordo contigo, non? E teríamos gañado ademais outra cuestión. Teresa puxo varios exemplos, podíamos poñer outro que eu creo que todos nos ven á cabeza máis recente, non? Que a existencia dun medio, mesmo que for un medio identificado cun determinado ámbito ideolóxico, que traslade diariamente á sociedade unha realidade non deturpada, non manipulada, ten un efecto inmediato tamén sobre o comportamento dos outros medios, non? Teresa falaba pois, da manipulación, da información sobre pois, as protestas do ensino contra os recortes e contra os ataques que está sufrindo o ensino público neste momento, ou tamén en relación coas manifestacións multitudinarias que se produciron no seu día en defensa da lingua. Pero podemos poñer o exemplo destes días, que é a manipulación, a ocultación, en primeiro lugar, ao longo de todo o verán, e nestes últimos días, cando xa non foi posible a ocultación, a manipulación de todo relacionado cos incendios. A existencia de un medio que dese permanentemente información do que está a acontecer tiña un efecto práctico sobre os outros medios. Dito isto, nós pensamos que desde a máxima pluralidade, desde logo desde o feito de ser un medio aberto, plural, tamén debe ser un medio que teña un perfil claro, que teña unha línea editorial clara. E iso non quer decir que non aspire a chegar a ámbitos progresivamente máis amplos, pero que teña unha línea editorial clara, porque moitas veces o problema de algúns medios en galego foi, e eu creo que tamén hai que aprender da experiencia, que pretendendo chegar a moitísima xente difuminaron o seu perfil e acabaron por non contentar a case ninguén, non? Eu creo que hai que buscar o equilibrio entre unha cousa e a outra, porque ese tamén é un risco. Eu creo que temos que pensar que na sociedade na que vivimos hai espazos, se non queremos dicir ideolóxicos, podemos dicir sociolóxicos, bastante definidos, e que os medios de comunicación pois, tamén deben tender a cubrir. Inicialmente, responder á necesidade dese espacio ideolóxico, sociolóxico, que precisa dese medio, non? Porque os outros así o fan. O que non quer dicir que non cheguen tamén a sectores diferentes, non? Como dicía Teresa, se somos capaces de facer, falo non como xornalista, enténdase, non como persoas interesadas neste proxecto, se somos capaces de facer un medio que para alén da súa línea ideolóxica claramente comprometida con cuestións básicas, a lingua, a cultura, os dereitos do país, a defensa do país, para alén diso, é ademais un medio atraente, un medio que responde ás necesidades da xente, no que a xente encontra, a xente, o lector e a lectora encontra aquilo que busca. Eu estou seguro de que vai acabar gañando moitos máis lectores que ao mellor inicialmente non forman parte
como diste, pois, deste espazo ideolóxico. E por último, unha cousinha para non prolongarme demais. En relación coa marca, co nome, en fin, nós non temos, aparte desta de sermos Galicia, que escollemos por unha razón, porque nos parecía que sintetizaba bastante ben o que queríamos dicir, non? Por unha parte, afirmar que queremos ser, e por outro lado, a afirmación colectiva, porque este quere ser tamén desde o principio un proxecto colectivo, non? Do punto de vista lingüístico, utilizando pois unha forma como infinitivo flexionado que é exclusiva do galego-portugués, e por outro lado, porque ademais aí estamos incluídos todos, non? Utilizar ese plural dá, desde logo, boa idea de que este ten que ser un proxecto de todos e de todas, un proxecto colectivo, non? Que era o que pretendíamos. Mas Sermos Galiza é o nome da iniciativa, será tamén o nome da empresa, porque, lóxicamente, cando se quere constituir unha empresa e cando pois, é preciso abrir unha conta, como saída en nome dunha sociedade en constitución, hai que ter un nome xa, non? Entón será o nome tamén da empresa, Sermos Galiza S.A., mas non necesariamente o nome do medio, non? Tal vez pois poidamos ou debamos abrir algún tipo de espazo na nosa páxina para que poida haber tamén suxestións ao respecto, que seguramente pois, temos algunhas ideas que estamos barallando, mas teño tamén a certeza de que se fixarmos isto igual xorden pois, propostas interesantes e que podan efectivamente ser adecuadas, non? Disculpade que creo que me estén con demais